Non sei se acabo de velo. Atende, a idea é moi boa. A xente encanta os fracasos, e por iso ven a Illa dos Famosos e toda esta xente cool, pasando mal e sufrindo. Eso entendo, pero non acabo de velo. Bueno, Chuso, non ten máis historia. Facer un programa especial cos maiores fracasos do 2023. En vez de falar do mellor, falar do peor. E hai varias teles interesadas, Eu creo que vamos ir para a pública, que esos teñen cartos. E cando nos entrevistarían? E canto nos pagarían? Nada, difusión. Bah,